Buenos días a todos. Vamos a iniciar o pleno do día de hoxe, 24 de abril de 2025. Empezamos polo primeiro punto, que é a aprobación da ata da sesión anterior. Non sei se hai alguna cuestión con respecto a... Sí? Que vexo que nesta ocasión, nesta acta, aparecen as mocións, pero non aparece o debate que se fixo para tratar as mocións. Entón non sei se é porque non deu tempo a poñela ou o que pasou. Aparecen as mocións, exactamente, acaba a moción, cada moción de cada grupo, pero ao final non aparece o debate que se fai habitualmente para tratar as mocións. Pois que raro, la verdad, non se me guardaría la copia. Non sei que pasou, pero é un comentario, vale? Lo repasaré, non lo sabía. Non se dice ningún cambio, ¿verdad? Eso no. No, pero non pasa nada. No, simplemente yo lo non hai máis redacté, eso seguro, otra cosa es que no se me guardaría la copia, porque yo lo redacté. Eu aquí o teño, non aparece. No, no mío un tema técnico, informático. Sí, eso no fue pasarlo ya a videoacta cuando la probemos. No, sí. A ver se lo hacemos cuanto antes. Sí. Bueno, pasamos a votar a aprobación da acta con esa seguridade. Votos a favor. 11. Si non conto mal. Votos en contra. Abstencións. 1. 11 a favor e a abstención. E pasamos ao segundo punto. Vamos a fazer como habíamos comentado ao principio, antes cando se fixo o relevo aquí os concellales do BNG, e vamos darlle toma de posesión a concelleira do BNG, Noelia Pardeiro. Noelia, acércate por aquí e... Me parece que hai que ler aí algo. Vete por aquí. Espera, que vamos a ler. Consta a presentación da credencial expedida pola Xunta Electoral Central de 19 de marzo de 2025 en favor de Noelia Pardeiro Fontpedriña da lista electoral do BNG. Non se aprecia a causa de incompatibilidade da concelleira electa. Consta presentada declaración de bens e de actividades ante a Secretaría da Corporación e a continuación procédese a tomar xuramento ou promesa a candidata proclamada electa. E o alcalde preguntalle. Pois preguntamos, Noelia Pardeiro Fontpedriña, xuras ou prometes cumprir fielmente as obrigas e cargo de concelleira con lealdade ao rei e agardar e fazer agardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo. Pois quedas nombrada concelleira deste concello. Enhorabuena, Enhorabuena. Toma posesión, sí, xa está sentado. Vale. Punto número 3. Expediente 451-225, planificación e ordenación de personal, terceira modificación de RPT. Bueno, aquí creo que todo está en expediente, e todo realmente o que se fai é modificar a RPT para crear a plaza de tesoreiro de carácter de habilitación nacional, porque así nos obliga a lei. Facemos eso porque en este momento está a punto de jubilarse o tesoreiro que temos en este momento, entón xa prevendo que nos levará algo de tempo de tramitación, pois para despois poderla cubrir o máis rápido posible, ou sea posible incluso antes de que se retire o tesoreiro que temos en este momento, porque eso sería un pequeno problema para o funcionamento do Concello. Entón, o que pretendemos é eso, crear esa modificación para crear esa plaza. Non sei se hai algunha intervención ou hai algo que queiran decir con respecto a isto. Bueno, pois non hai ninguna intervención por parte mía, tampouco máis teño máis que decir. Pasamos a votar o punto este número 3 de terceira modificación da RPT. Votos a favor? Unanimidade.
Cuarto punto. Expediente 448-2025, elaboración e aprobación do orçamento e modificación do anexo de personal funcionario. Ven a ser o mismo. Ven a ser o mismo, diferente, evidentemente, pero isto se refiere a modificación do orçamento para dotar ese plazo e que as cantidades que me corresponden, posto que é unha persona de habilitación nacional, os seus complementos, o seu salario base, o complemento de destino e complemento específico e o complemento de salario base e complemento de destino está según a legislación vigente e o complemento específico o mesmo que ten o tesorero actual. Por lo tanto, creo que é o lógico e o normal. Non sei se hai alguna intervención con respecto a isto. Alguna intervención? No. Votamos entonces. Votos a favor da aprobación? Sí, unanimidade. Quinto punto. Expediente 408-2025, contratación convenio con protección recollida de lixo. Bueno, pois aquí o único que se pretende é volver a fazer algo parecido ao que fixamos hai uns anos, pero con a gestión por parte do outro concello, non? Fai uns anos fixemos aquí en Outeiro de Rei a gestión para que varios concellos fixéramos a contratación conjunta, porque así que busca sinergias, abaratar os precios, evidentemente, cando son concellos no entorno, pois, ao ser varios, pois se fai máis atractivo. Esperamos que seña que eso nos redunde en beneficio de baixar os precios ou de mellorar a calidad do servicio, sobre todo de baixar os precios, porque a calidad do servicio pues está bastante ben, e tampouco vamos a pedir moito máis, ou a evitar que suban, porque os precios da recollida de basura, tal como están as cousas, pois teremos que verlo próximamente, pero tal como están as cousas están disparando porque hai uns costos cada día máis grandes por todo o costo da vida e sobre todo polas decisións que toman outras administracións con respecto a eso. Pero bueno, agora non é o momento dese tema, entonces o que pretendemos é facer unha delegación de competencias ao Concello de Begonte, para que o Concello de Begonte neste caso seña o que faga a tramitación da contratación, como a fixamos nosotros fai uns anos. Tamén todo isto se fai porque se acabou o plazo do contrato que tiñamos, entón hai que renovalo, e pretendemos facelo do mesmo xeito porque creemos que é a mellor solución e que o ir varios concellos xuntos nos vai permitir a posibilidad de seguramente acceder a mellores precios. Non sei se hai algo que decir en este tema. Nada. Bueno, pois entón vamos a pasar a votar. Votos a favor? 12. En contra? Abstencións? 1. Pois queda aprobado con 12 a favor e unha abstención. E pasamos aos robos. A señora secretaria temos aí para lerlo, verdad? Sí, los temos aí. A ver, relativo á suba de potencia eléctrica nos centros socioculturales. Eu creo que tampouco fai falta ler toda, porque todos temos entón, se acaso, vémolo, xa o leo, contestamos. Está no Concello que estude e valora a posibilidade de acometer as reformas necesarias para garantir unha potencia eléctrica aceitada nos centros sociais, veciñais e culturais do Concello, co objetivo de mellorar as condicións nas que se desenvolven actividades que benefician o conxunto da veciñanza, fomentan a participación cidadá e a dinamización rural. Este rogo é do BNG. Se saben que os rogos non entenden porque está ninguna contestación, pero sí que lle la vou a dar. Podríamos non dala porque non é necesario nin é perceptivo, non? En todos os casos vimos facendo o mismo.
e algúns de ustedes o conocen porque en algún caso estuveron incluso comigo en algunha asociación. Nosotros, lógicamente, temos unhas potencias non moi altas, máis ben casi mínimas, para que os centros culturales que teñen todas as parroquias do Concello, prácticamente todas as parroquias, menos dúas, se non me equivoco, unha porque está pegada ao telo e creo que non necesita moito, outra porque de momento nunca houve demanda nin moito sitio para poñelo. Pois teñen unha potencia eléctrica contratada por non moi elevada, por unha razón moi sencilla, porque unha boa parte deles se utilizan con non moita frecuencia. Cando hai a necesidade ou a demanda de que o fagan con moita frecuencia, non o demostran con algún tipo de actividades que estén facendo, pois o que solemos facer, sobre todo pos temas de calefacción, que é para o que buscan case sempre, pois utilizar estufas de gas que se non teñen mínimos de consumo, e se se utiliza se gasta, se non se utiliza non se gasta. E iso é o que vamos a seguir facendo no futuro, e sempre falando cos veciños de cada parroquia para ver as necesidades, e en función do que demostren que teñan necesidade, pois nosotros iremos vendo, pero que non vamos facer nunca contratar unha potencia alta de energía aunque non se utilice, porque eso sería simplemente tirar o dinheiro dos nosos vecinos. Eso non vamos a facer. Segundo rogo do BNG. Está no Concello que estude e que inicie o proceso de adhesión á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística de Galicia. Non, non o fixemos ni non vamos a facer. A Axencia de Protección, conocida como APLO, ten as súas competencias no rústico, os concellos temos no urbano, nos núcleos rurales, e, lógicamente, como nosotros somos un concello que cumplimos con as nosas obligacións e intentamos non facer deixación das nosas funcións, como lhes teño dito moitas veces, pois, evidentemente, esas temas, nosotros temos personal técnico para poder ver ese tipo de cousas, e non é unha cousa nova da hora que saco o BNG, isto xa hai medio tempo que se podía haber feito, pero sencillamente non se tomou a decisión de facer, e de momento non se vai tomar esa decisión, porque creemos que nosotros debemos ejercer as nosas competencias nos núcleos rurales para controlar o urbanismo, que é a nosa obligación e o noso traballo. Outro rogo do BNG. Está no Concello que solicite a Xunta de Galicia con relación ás súas competencias a aceitada cobertura móvil e de rede para a veciñanza de Outeiro de Rei. Está no Concello de Outeiro de Rei, a través da Concellería Específica de Novas Tecnoloxías, analizar a disponibilidade e intensidade de sinal e capacidades na veciñanza de Outeiro de Rei, con especial atención ás áreas máis rurais do Concello. Bueno, con isto non estaría moi de acordo. Eu diría sempre con máis atención onde máis población haxa. Pero, bueno, como nosotros ese tipo de cousas vamos moito por diante, por exemplo, temos fibra óptica instalada hasta no último pueblo máis remoto onde hai menos veciños, mellor ustedes non os conocen todos, pero no máis leixo que se poden imaginar, onde menos veciños haxa, pois hai fibra óptica, co cual ese é un avance tremendo xa de fai uns cuantos anos. Temos estudios para a cobertura de móvil con as torres correspondientes e que ten un estudio do propio Concello, e estamos traballando sempre nesa dirección de poder crear esas infraestructuras. Incluso se fai falta colaborando, como fixamos cando se tendeu a fibra óptica, para o desarrollo de todos estes temas. Pero en este tema quero dicir un pouquinho máis, porque eu creo que a veces parece que aquí os problemas o crean eles cando realmente que nos crean son outros. Realmente este tema da fibra óptica que nosotros tuvemos que invertir para atender a todo o municipio, realmente a cobertura de móviles que debería de estar feita por parte da Administración Central, que de fai tempo, sobre todo que a cantidad ingente de fondos Next Generation que tenemos, pois é que non me podo explicar que nos veñan a decir a un concello pequeno como a nós a ver que facemos neste tema, porque o único que temos que facer é exigirle ao Goberno Central que cumpla as súas obligacións, que traballe que as compañías que teñen as concesións e que se obligue ou que poña o diñeiro suficiente para que isto se leve a cabo, porque
Bueno, eu non sei se os gallegos se nos quere castigar, posiblemente se nos quere castigar, e aí está, pois o que se está dicindo ahora mismo, de que algunhas empresas, como están postas en Galicia, con todas os beneplácitos urbanísticos e medioambientales, se lles vai dicir que non, e outros que nin siquiera teñen os estudios de impacto ambiental, xa se lles dixo que sí. Bueno, que quere decir isto? Sectarismo puro e duro. Sectarismo puro e duro do noso goberno. Sectarismo, incumprimento das leyes máis básicas da democracia que non se están levando a cabo, que se están tomando decisións sin pasar polo Parlamento de España como se realmente tuviéramos un goberno autoritario e poñendo o diñeiro onde se quere, como se decía algún día, como se dice algunhas veces, facendo cacicadas. É realmente o que está facendo este goberno. Entonces, pois algúns temos que fazer os esforzos desde os concellos, como fixamos nós para levar a fibra óptica, e agora estamos facendo esforzos con estudios e con gestións para levar a cobertura. Hai que decir algo tamén, porque eu creo que debemos decirlo todo, e as culpas, ahora mismo, pois eu creo que están moi claras, porque non se está facendo o que había que facer, non se está invertindo diñeiro no que se tiña que invertir, esas cantidades ingentes de diñeiro, non? Pero tamén é verdad que neste Concello, que xa levamos moito tempo, recordamos que en algúns casos, non en un, nin en dous, senón en 3 ou 4 polo menos, pois non se puderon poñer algunhas torres ou incluso en algúns casos pequenas torres por a oposición veciñal desa idea que non sei quen deben ser os donogos que están sempre ao non e despois queren cousas de que crea un problema de sanitario, non? Desde o punto de vista de contaminación radiológica, non? E eu creo que desde ese punto de vista, pois en algunhas zonas deste Concello, pois xa fai uns cuantos anos, pois houve oposicións, houve algunha torre que se estaba levantando ou que non a puderon levantar, porque houve oposición, houve outras zonas onde se poñían pequenas, non sei como decirlo, pero pequenos aparatos nos postes, e claro, eu en aquel momento xa lle advertín a algúns veciños, pois seguramente chegará algún día en que teñamos este problema, que teñamos a necesidade de telas e non as teñamos, non? E nesa situación estamos, pero realmente eu creo que os veciños se poden entender porque polo que se lles transmite ás veces desde moitos sitios e desde moita xente sin información correcta e veraz, porque eu tamén recordo outra cuestión, unha torre que temos aquí antes de chegar á autovía aí bueno, chamase no monte e entra el IU 115 e a Nacional e a 6, pois que tamén se montou e se estuvo tramitando con certa oposición todas os permisos, que ao final se tramitaron e a torre se mantuvo en pé, pois non houve ningún informe nin da Universidade, nin de Medio Ambiente, nin de ninguna de todos os sitios que pedimos, que incluso pedimos informes onde non era imprescindible pedilos, e todos os informes foron favorables. E eu, como non son técnico, realmente eu non podo afirmar nin se teñen consecuencias radiológicas ou non as teño, pero o que está claro é que na miña profundo inconocimiento deste tipo de cousas, pois se vou pola cidade de Lugo ou por pueblos, pois ocorre Mourafoz, por exemplo, que hai unha torre encima dun colegio, creo que é, no medio das viviendas. Se vou a Lugo, por vexo torres encima das casas, vexo a torre de Telefónica que parece unha antena da NASA, pois ali no medio dun barrio enorme de población, entón non debe de ser tan problemático, non? Porque aquí, ao fin e ao cabo, en todos os casos estaban un pouco máis separadas. Pero, bueno, eso digo a modo de anécdota e a modo de saber que nosotros, primeiro de nada, estamos moi a favor de todo ese desarrollo tecnológico e industrial de todo o noso país, neste caso de todo o noso Concello, e sempre cando temos unha dúda, pois intentamos consultar cos técnicos e non meterlle medo á xente. Eu, insisto, en aquel momento xa lle dixen en algún pueblo, oye, pois posiblemente chegará algún día que está chegando agora que onde hai que establecer 4G ou 5G, pois ao mellor non temos cobertura suficiente porque había que ter máis antenas. E neso se está e eu espero que non corto o plazo de tempo pois se teña. E o siguiente que son preguntas xa, non?
Entón, unha pregunta do PSOE, que depois de entrar antes que a do BNG, non estou moi seguro, pero bueno. Son as dúas de última hora, que me chegaron ahora fai pola mañá. Xa teñen preparado unha pregunta. Xa teñen preparado o proceso administrativo correspondente para a concesión da explotación dun ben público, é do PSOE, como a cafetería da piscina municipal Pol Bar para a próxima temporada de verán. Teñen xa conocemento das contas saídas da concesión administrativa de temporada de verán 2024? Saben xa se foi rendible a súa explotación? Pois eu xa lles digo que non foi rendible, con as contas que nós vimos. Como era previsible. Desde o punto de vista económico, sin ter en conta que ademais fixaron algúns traballos que non están cuantificados, como é manter a limpieza, manter a vigilancia, etc. Xa teñen preparado o proceso administrativo, que é o primeiro que preguntan correspondente para a concesión de explotación. Pois quero que me corrija a señora secretaria, pero creo que xa está en exposición pública ou algo así, non? Sí. Vale, para a concesión deste ano. Eu creo que con respecto a isto, para deixar claro, para que quede claro ante os ciudadanos, porque se targiversan moitas cousas e dicen moitas mentiras, eu creo que son mentiras porque non é desinformación, que eu creo que máis ou menos si que conocen. As obligacións que leva esta concesión é unha inversión de máis de 30.000 euros e mantenimiento das piscinas. Pois evidentemente, por eso o ano pasado, porque prácticamente casi a mesma inversión, un pouco menos, tuveron que facela xa o ano pasado, porque nós todo o tema de mobiliario, pois prácticamente ali non poñemos nada, todo o tema de mobiliario do bar, non da piscina. E entonces, lógicamente, de todas formas, xa veremos ahora na concesión que sale, que se publicou e que está aberta para todos os que teñen interés e os que consideren que pode ser un gran negocio. Pois eu invito a todo o mundo que se presente para que teñamos a mellor concesión posible e a mellor instalación posible. Espero que seña así. Estou algo preocupado porque o ano pasado nos costou bastante traballo encontrar alguén que gestionara a piscina. Espero que este ano haxa alguén que se presente. E sobre todo digo máis ben por os que estaban tan preocupados porque alguén se fixera rico con un negocio ruinoso. Que, bueno, non facía falta ser moi listo para saber que ese negocio iba a ser ruinoso no primeiro ano e abre no cano abril, pero, bueno, como hai sempre unha serie de xente que só está para incordiar, para decir non, pois, o que pasa é que xa os conocemos todos, entón xa sabemos todos como é a súa forma de ser e a súa forma de pensar e a súa forma de traballar. O que lle gustaría era que nada funcionara e que cando gobernan eles que se faga todo o que dicen eles, ao pé da letra. Pero iso aquí non o vamos a consentir. E polo que vexo os vecinos do Outeiro tampouco van consentir, porque levan 40 anos dicíndolle a uns que gobernen e a outros que se manteñan no sitio que están, que é na oposición. Eu, desde logo, só sinto que teño unha base un pouco larga, entonces, pero nos anos que me poidan quedar, que non sei se van ser moitos ou poucos, que eso nadie o sabe, non o sabe nin o que ten 70, nin o que ten 30, pois seguirei na mesma línea e seguirei defendendo o progreso, aunque moitos nos chaman conservadores, pero seguirei defendendo o progreso neste concello e seguirei defendendo o sí frente ao non. E de momento, vai nos ben, e os do non, e os que lles gusta incordiar, que o sigan facendo, que a min tamén me vai ben que o sigan facendo así, porque eles están no sitio que lles toca e nós tamén. E pasamos á última pregunta, que é do BNG. Esta era do PSOE, aunque falei un pouco para todos, digo yo a representante do PSOE para que quede claro. Referida á apertura do día e o uso que se lle vai dar ao local que acollerá o centro de día, non sei se isto, pero bueno, vamos a ler as preguntas. Cal é o motivo polo que aínda non se puxeron en servicio o centro de día do Outeiro de Rei? Cando teñen pensado poñelo en funcionamento? Que tipo de actividades se van a celebrar nos locais que ian ser dedicados a ese centro de día?
ten o Concello os permisos necesarios para a apertura deste local para actividades distintas das que ian ter en principio as dun centro de día? Bueno, a última pregunta non sei que ven, porque eu nunca dixen que non íbamos ter un centro de día. Non sei por que alguén pregunta se ten o Concello permisos necesarios para a apertura dese local para actividades distintas as que ian ter en principio un centro de día. Non sempre pensamos que eso vai ser un centro de día. Son cousas que esteña sin acabar. Evidentemente hai unha inversión, falta outra inversión. Hai unha inversión xa importante, como é comprar todos os terrenos e as edificacións. Hai xa unha parte desas edificacións perfectamente restauradas e en perfectísimas condicións, que xa veremos se se van utilizando mentre non se acaben algunhas cousas ou non, pero irémoslo vendo. Posiblemente ao mellor sí, pero non é porque desistamos ni nunca baixamos a deixar de pensar que temos que ter un centro de día. Creo que somos un concello suficientemente grande, con suficientemente demanda, para que podamos ter un centro de día de un tamaño adecuado. En base a eso, invertimos na compra dos terrenos, invertimos na compra dos edificios e invertimos na restauración da primeira parte que podamos afrontar, que era a Casa do Cura, que está en perfectas condicións de restauración. Cando temos pensado poñerlo en funcionamento, o centro de día está pronto a cabernos, por suposto, como facemos con todas as instalacións, como facemos ca piscina, como facíamos cas aulas ca escola infantil, cas aulas da escola infantil, ou calquera estrutura. Non facemos como a outros que lle regalan un auditorio e teñen 6 anos sin abrir. Nosotros eso non fixemos nunca, ni lo vamos facer. Un auditorio de valor millóns de euros e despois van polos outros sitios dicindo, dándolle clases a todo o mundo do que ten que facer e non teñen a capacidade de abrir un edificio que lles regalan, feito e acabado. E deixan pasar tanto tempo que despois cando van a abrir, pois xa está deteriorado e hai que invertir. Tirar o diñeiro dos ciudadanos e dos contribuyentes, é o que pasa. Pois nos veñen preguntar a nós e darnos clases de Nos preguntamos todos os días na Diputación cando abren algunhas residencias que teñen acabadas, como a de Becerrea, por exemplo. Digo yo por dous, porque ustedes son responsables a partes iguales. E eu creo que tamén por setarismo, pois non a abren. Oye, nosotros non temos moito que ver ca residencia de Becerrea, pero son ejemplos nos que ustedes deberían de reflexionar e deberían de ter un pouquiño de sentido común, porque nosotros, se tuviéramos terminado e rematado o centro de día, poden estar seguros que estaría aberto. Poden estar seguros. Ou tramitando para que se abrira. Que, ademais, a veces, cando tramitamos moi rápido, como facemos ca piscina, pois resulta que despois nos critican e encima nos levan ao xulgado. Pero que isto é a leche, non? Pero, bueno, esas as contradicións que algúns teñen que llevamos a facer. Xa dicía un conselleiro famoso hai moito tempo, un conselleiro da Xunta de Galicia, que xa, posto non sei se fallecería, pero fai moito tempo, xa no goberno de Fraga, dice, hai algúns que naceron, e cando naceron puñaronlle o sello de non, e siguen con non toda a vida. E outros síguenos, bueno, pois así lles vai, claro. Cal é o motivo, que a primeira pregunta, e digo ao final, cal é o motivo polo que aínda non se puxo en servizo o centro de día de Outeiro de Rei? Home, moi evidente. Máis da mitad das obras están sin facer, claro, evidentemente non tivemos a financiación suficiente hasta ahora, espero que máis pronto que tarde teñamos, e para poder, porque temos un proxecto de todo o espacio, a recuperación, incluso, que ademais este é un proxecto que vai máis alá do centro de día, só iso teño dito algunha vez, pero quero dicir, xa que me dan a oportunidade que fala destas cousas, é un proxecto que, además de crear un centro de día no corazón do Concello da zona urbana, pois o que facemos é facer unha rehabilitación de unha zona tamén importante que estaba en un deterioro importantísimo. Para o Concello, para este Concello, se só pensáramos no centro de día en sí, pois seguramente podíamos buscar outros terrenos que ademais xa os tuvemos que comprar de todas formas, que non os tiñamos. Bueno, é posible que hasta en algún sitio os puidéramos ter, e fazer un centro, un edificio de nova construcción, que seguro que costaría moito menos. Pero é que estábamos vendo dúas visións ao mesmo tempo, dous enfoques, un de melloras no aspecto asistencial e sanitario,
que era imprescindible e é imprescindible para este Concello, e outro de conservación do patrimonio, que tamén algúns están moi preocupados con esa porta santa ou porta medieval. Bueno, a veces chamolle porta santa, non sei se é medieval, pero santa creo que non está santificada. E creo que además tampouco está inventariada, pero é igual. Así que todo eso se vai a recuperar, e se vai a recuperar precisamente por eso, porque está nunha zona que merece que se faga unha recuperación dese centro. Ojalá puidéramos ter moita máis capacidade de inversión e fazer moitas máis cousas, porque eu creo que é unha zona o suficientemente atractiva e que está moi ben situada, además, geográficamente para calquera servicio que podamos prestar, e ese é o motivo polo cual se fai ese centro de día aí en ese sitio, que ten, volvo a insistir, dous objetivos: o objetivo asistencial, que é imprescindible, que é necesario, e o objetivo de mellora do patrimonio e da recuperación do patrimonio. Entón, poden estar ustedes seguros que nin a última pregunta ten sentido preguntarnos porque ten o Concello mínimo necesario para a apertura dese local para actividades distintas. É que non ten sentido. Pode ser que fagamos algunha actividade, pero nosotros temos un objetivo que é moi sencillo, moi claro, moi decidido no primeiro día: construir un centro de día. Se nos leva máis ou menos tempo, pois nos levará o que nos vai a levar. Que cando teñamos acabado, porque o podamos financiar, por suposto que haxa de outras administracións, o vamos a abrir, indiscutible. Porque que senón sería impresentable por parte nosa que creáramos un edificio do que fora, de escola infantil, por falar de cousas novas e modernas que se fixeron nos últimos anos. Xa non sei que iba a decir antes. Escola infantil piscina, etcétera, que nos construíron non gratis precisamente, como fixeron co Auditorio de Luz, que foi gratis prácticamente para o Concello. Gran error que cometeron algúns dos políticos do PP, pero bueno, como o PP a veces somos tan condescendientes e actuamos con tan pouco sectarismo, por non decir sin ningún sectarismo, que é como se debería actuar na administración. O que pasa é que cando miras a outro, pois hai que ser como a Jesucristo, poñer a outra mejilla. Se dando igual, tens que poñer a outro. Iso a veces costa moito traballo. Pero bueno, nosotros, acabando no que estábamos, o noso objetivo é acabar ese centro de día, espero que máis pronto que tarde, e poñelo en funcionamiento. Si mentres non o poñemos, perdón, se me escapaba, non o debo ter aquí. Se mentre non o poñemos, podemos fazer alguna actividade que posiblemente en algún momento podamos aproveitar alguna cousa que nos poida facer falta. Como o local que está arreglado está en perfectas condicións, pois posiblemente podamos fazer algo, bueno, xa veremos. Queda outra pregunta, pensei que xa era a última, do BNG, con relación á Vespa Velutina. Existe convenio ou acordo de colaboración que a Dirección Xeral ou que a Consellería para que as actividades de prevención xa postas en marcha se realicen en Outeiro de Rei, que actividades se realizarán no caso do noso Concello para a prevención da expansión da Vespa Velutina. Ten o Concello de Outeiro de Rei algún estudo ou estimación sobre o impacto destas especies no término municipal? Pois nosotros temos firmado o convenio, como debe ser, como firmamos nos últimos anos, e a Consellería actuará tanto na prevención como na erradicación da Vespa Velutina, e nosotros non temos ningún estudio porque consideramos que esa é unha competencia da Consellería, e xa bastantes competencias invadimos nosotros de outras administracións, que por invadilas creo que non lles parece mal, pero a que nos parece mal a nós por financialas. Entonces, eu sei que hai trampeos, que temos o convenio firmado, que se estuvo actuando, que se sacan os nidos cando hai necesidade de facelo, e bueno, creo que o que se está facendo a través da Consellería en todo Galicia, e por suposto aquí desde fai moitos anos que se fixo, que se facía, que se seguirá facendo. Non me queda ninguna pregunta, ningún tema me parece. Bueno, pois creo que como non hai máis asuntos, levantamos a sesión. Gracias a todos.